eu moi poquinho. Vale, pues falas ti, e deixamos ter tío... Deixadme a mí, é que sei que máis, que sei que peor me desenvuelvo yo. Bos días a todas e a todos, gracias aos medios por vir a facer a repercusión deste novo evento. Para a Diputación de Ourense é un placer poñer a semente dun proxecto que esperemos que teña repercusión nos próximos anos, pero sempre é unha primeira vez para comezar. E, bueno, Ourense Musical, vive os sons de Ourense. Isto ven dado de conversas que mantivo a Diputación, a área de cultura, cos diferentes persoas influentes da cultura, sobre todo aos que se moven ca xente máis moza. Entón, bueno, con conversas con Fernando Calvo a partir do ano pasado, desas reivindicacións de que a xente necesitaba espazos para mostrar os seus traballos, sobre todo, que digo, a xente máis moza, bueno, vimos traballando nun evento, para poñer unha primeira semente, agradecer tanto a Fernando como a Marcos Vila, o xerente do Centro Comercial Pontevella, que el nos deu tamén unha idea dun lugar, para poñer esa primeira semente, un lugar céntrico, coñecido por todos, sobre todo pola xuventude, e que nos agrada moitas das tardes. Entón, para a Diputación, repito, é unha ledicia poder presentalo. É un formato neste ano, máis, digamos, un pouco máis modesto, para ver un pouco cal é a resposta da nosa mocidade, implicada no tema musical, nas novas vertentes artísticas. Logo xa Fernando explicará un pouco de que vai tratar. Eu, pola miña parte, só agradecer de verdade o traballo de todas as academias de música, espacios culturais dedicados á música que traballan ca xente máis moza e que poñen o seu talento, fan que eses xóvenes desarrollen o seu talento e as súas virtudes. E por parte da Diputación nos temos a obriga de darlle espazos para que eles podan mostrarse e poder difundir o seu talento. Entón voulle dar paso a Marcos para que nos explique tamén un pouco dende a súa perspectiva como é o proxecto. Adiante, Marcos. Pois moitas grazas, Marcos. A ver, perdonade, para Pontevella, é un honor, un placer, poder contar, colaborar con vosco, tanto coa Deputación como con Fernando Calvo. Agradecemos moito aos dous, pero neste caso vou empezar falando pola Deputación, poder colaborar en iniciativas tan importantes, culturais, de apoio á música, tan importantes en Ourense. Pontevella, todo o que poida facer sempre en apoio de boas iniciativas, en apoio da nosa cidade de provincia, lóxicamente, pola nosa propia idiosincrasia do centro comercial, por ser comerciantes ourensáns, precisamente os donos do centro, a nosa sensibilidade hacia Ourense é total, e poder participar nesta unha actividade como esta, énchenos de ledicia, sinceramente. Cando nos lo comentou Marcos, Fernando, esta opción, esta posibilidade, gustou-nos moitísimo e seguro que vai ser un primeiro paso de moitos outros. Poder contar con Fernando tamén é un luxo na cidade, e por iso a importancia de que a Deputación, que neste caso Marcos en concreto, e o Departamento de Cultura, poida ter esa sensibilidade e poder captar esas boas iniciativas que hai na sociedade, que por sorte en Ourense hai moitas boas iniciativas moitas veces, e moitas delas no ámbito cultural, e temos, lóxicamente, que desenrolalo e potencialo. O sea que todo o apoio de Pontevella, esta iniciativa e as vindeiras que seguro que se darán, en este caso, neste primeiro paso que vamos dar esta semana, que seguro que será un éxito, e constame o gran traballo que está facendo Fernando e todo o empeño que está pondo neste evento, e que será o primeiro paso seguro de moitos anos sucesivos no que cada vez estas bandas emerxentes, cantantes de Ourense, poidan aproveitar estas colaboracións, estas sinerxias, e poder dar a coñecer a túa escola de música, outras moitas, que moitos deles coñecen, pero que é necesario apoiar e desenrolar. Moitas grazas. Moitas grazas, Marcos. Fernando, ahora contarnos máis polo miúdo tanto traballo como que vamos poder disfrutar. A verdade que deu traballo, pero faime moita ilusión poder presentar hoxe pola mañá aquí diante de vos, e diante de toda a xente que poida ver do Ourense, este Ourense Musical, que é a primeira edición, espero que sea, como dixeron eles, que sexa a primeira de moitas. Primeiro, agradecer á Diputación e, sobre todo, a Marcos, porque me deu a responsabilidade e confiou en min para levar isto adiante. E, segundo, tamén a Marcos Vila, porque desde o primeiro minuto puxo toda a súa infraestructura
a nosa disposición para que isto se pudese levar a cabo. Entón, bueno, falando do que é o evento, é un evento un pouco, é unha patada no texido musical de Ourense da xente máis nova, pero non solamente no texido musical, porque foi a primeira idea, despois fomos avanzando e fomos incluindo máis actividades que teñen que ver ca música, pero non hai música directamente, como poden ser o breakdance, como pode ser o hip hop, como pode ser o graffiti, como poden ser, bueno, un montón de cousas que agora vos vou explicando. Antes tamén de que me olvide, porque son así despistado, quero agradecer a todos os colaboradores, chamei a todas as escolas, non a todas as que hai en Ourense, evidentemente, que nadie se me enfade, habrá máis oportunidades para todos, pero chamei algunhas das escolas importantes de Ourense, non só de Ourense cidade, senón tamén da provincia, entón vamos a contar con artistas que veñen da Escola Municipal de Celanova para representar un pouco esa escola e o seu traballo, a Escola Contrapunto de aquí de Ourense, que é unha das importantes escolas de música de xa fai anos aquí en Ourense, que tamén vai aportar 5 ou 6 chicas e chicos que veñen de cantantes solistas, tamén a Casa da Música, que é a escola que eu dirixo, onde vamos tamén a aportar unha banda emerxente, onde vai tocar varios temas en directo, xente que vai cantar en directo tamén en plan solistas. Vamos a intentar facer tamén unha batucada con 20 rapaces que van a facer percusión, unha cousa bastante entretida. Entón, eso, non olvidarme destas escolas que están apoiando o que é a música en Ourense. Despois tamén a tenda Matiz Instrumentos, que gracias a eles conseguimos moitas cousas que agora vos vou contar. Vamos a sortear desde unha guitarra, cordas de guitarra, vamos a sortear visera, vamos a sortear camisetas, todos os que veñan, hasta o número 500, que foi o número que máis ou menos consideramos apropiado, 500 personas de aforo, pois todos os que cheguen vamos a regalarlle unha pulsera e unha pegatina que leva un número. Ao final vamos a facer uns sorteos e en función dos números que van salindo nun buscador de números aleatorio, pois van recibindo os regalos que vamos a ir entregando. A guitarra vai estar firmada por algúns dos componentes dos Suaves e a sorpresa é que probablemente algún dos componentes dos Suaves, aparte de min, pois entregará o instrumento. Entonces, comento, vamos ter uns rapaces de breakdance como unha iniciativa que é relacionada ca música e que aquí en Ourense, aunque non a mellor non o sabíamos antes, pero hai moito nivel de breakdance en Ourense. Entón, fixe un pouco presión para que eso estuvese reflexado neste evento. Vamos ter un chico, un bo grafiteiro de aquí de Ourense, facendo un mural de 3,5 metros onde vai estar pintando en directo mentre se realiza todo o evento, vai estar pintando. Ao final vamos a usar eso como un collage onde todo o mundo se pode sacar unha foto e subir ás redes e ter toda a difusión que se poida. Vamos a ter dous chicos, dous DJs que son semiprofesionales, están traballando por aí, pero que veñen da escola da Farixa, como se chama? Aí, Dios mío, non me sale. Non, da Universidade Laboral. Da Universidade Laboral, efectivamente. Chamei, falei co director e, bueno, mandoume dos rapaces que son DJs que xa están traballando a nivel profesional. Pois tamén me apetecía e nos apetecía. O centro de formación da Farixa. Sí, correcto. Non é a universidade. Bueno, eu son bastante despistado por esas cousas. E sei que estuve en ali. Pero, bueno, vamos ter todos dous DJs tamén que son semiprofesionais, están facendo traballos por aí, pero ainda están estudiando. Entón, facíame ilusión porque é unha cousa que aos rapaces de hoxe en día sí que lles chama bastante, non, o ter eso. Vamos ter uns chicos da sección de rap que non sei, tamén é o de sempre. A veces pensamos que hai certos estilos que non funcionan ou que non se ven moito. Non se ven porque non hai sitios onde se poidan ver aquí en Ourense. Pero sí que hai un movimento interesante de xente nova que fai rap e fan as súas cousas. O que pasa é que se teñen que marchar a Vigo, a Coruña e outras cidades onde lle dan un pouco máis de cancha. Pois nós queremos que iso tamén aparezca aquí. Comentarvos unha cousa. Desde que empezamos a publicar, a min personalmente, a través das redes sociales, incluso desde o meu teléfono, chegaronme moitas chamadas e mensaxes de xente que se ofrecía para poder participar neste evento. É dicir, que claro que hai xente que se dedica a estas cousas da música e da cultura urbana. O que pasa é que non hai sitios en Ourense onde se poida facer esas cousas. Entón, esta é a primeira vez que vamos a intentar mover todo eso. Será unha plataforma
para o futuro e ver se realmente funciona e darlle un pouco de continuidade. Entón, para mí fai moitísima ilusión que isto, o Venres 27, no centro comercial, se encha de xente nova, e non tan nova, porque xa é outra cousa. Hai xente que me escribe se podían vir, e digo, a ver, esta primeira edición é para xente máis menuda, vale? Rapaciños da 18, 19, 20, 21, pero sei que hai montón de grupos aquí en Ourense, que conozco moitos deles, que xa son máis veteranos, pois terán o seu momento tamén. A mellor non é ahora mismo, non se pode meter a todo o mundo, pero sí espero que se poida facer outras edicións onde se poida contar con toda esta xente. Non sei que máis, seguro que me olvidarei de moitas cousas, pero... Bueno, moi completo. Bueno, unha cousiña, sí, é verdad. Faime ilusión que a xente vaya disfrazada ou vestida, ou chámalle como queiras, de rockstar. Todos os rapaces que se poñan as roupas máis extravagantes que poden e disfruten a tope dese día. O que se leve... non me quería olvidar, por parte do centro comercial vamos a sortear cenas para 2 personas, sentadas para cine para 2 personas, un montón de cosas. O sea, el que vaya no va a venir con las manos vacías. Algo se va a llevar seguro. Entonces, bueno, ahí dejamos todo el dinero. El poco que había lo dejamos en regalos para todo el mundo. Es un evento completamente gratuito y yo creo que va a estar muy bien. Para eso estivemos traballando. Para eso traballamos, efectivamente. Sí, salientar que, bueno, é unha primeira edición. Dicir que, bueno, nese día, tanto Fernando como a min e os nosos equipos, pois estaremos esa tarde, pois, ao pé do cañón e cas orellas moi abertas, pois para recibir todas as propostas que teñamos de cara, pois, digamos, as futuras edicións, ou, bueno, algunhas ideas hai xa para facer durante o ano, digamos, o ano que de curso das academias ou dos cursos, pois, bueno, ir facendo eventos nos que todas as disciplinas podan ter cabida. Entón, bueno, son cosas nas que estamos traballando. Entón, bueno, gustaríanos que se as persoas pois tiveran ideas ou propostas, pois esta mesma tarde estaremos ali ao pé do cañón pois para recibir todas as propostas, poñelas en común e empezar a, bueno, pois desarrollar eventos máis grandes, máis pequenos, para xente dunha edade e de outra. Entón, bueno, esa idea tanto da Diputación, pois, bueno, e da xente que colabora, como neste caso Fernando e Marcos, que non volvo a agradecerlles a eles, pois a ilusión, non? Pois a ilusión, que isto sempre é unha primeira edición sempre complicada. Entón, bueno, eu quero agradecerles a súa ilusión e o seu talento tamén para, pois, mover cada un nos seus respectivos ámbitos e, bueno, por suposto, todos os colaboradores, as empresas privadas tamén, pois que sempre dá gusto pois que se sumen, non, pois estas iniciativas. Por miña parte nada máis, repetir que o venres 27 de xuño a partir das 7 da tarde, pois nos miradores do centro comercial Pontevella, e ali pois esperamos a todo o que desexe virnos a visitar e aportar as súas ideas. Moitas grazas a todos. Gracias.